A Pobra oferta 34 propostas deportivas para que a veciñanza desfrute dun verán activo. A preinscripción ábrese este xoves 12 de xuño e haberá actividades gratuitas e outras cun custo que oscila entre os 20 e os 30 euros. O deporte non faltará na época estival pobrense. O Concello vén de presentar unha ampla proposta de numerosas actividades pensadas para diferentes rangos de idade, dende os mozos ata os máis maiores. O calendario de verán ofrece 34 modalidades deportivas diferentes para o desfrute de toda a veciñanza. A parte das actividades que xa se veñen dando habitualmente, sempre se intenta meter algunha máis. Por exemplo, este ano temos como novedade fútbol, que xa se veu facendo durante o largo do ano, tuvo bastante boa acollida, pero bueno, seguimos mantendo as que normalmente vimos mantendo, como son pilates, as camiñadas, as xinas e mantemento, temos bailes latinos que tamén incrementamos este ano, pois bueno, depois tamén as escolas, digamos, dos propios clubs que fan en verán, ao cal lles agradezo sempre a colaboración e a boa predisposición a fomentar o deporte neste concello, animar a xente a que se anime, que se apunte a máxima xente posible. Creo que o deporte sempre saúde. Unha vez máis, os clubs e asociacións do municipio colaboran neste programa O Deporte na Pobra, polo que haberá actividades enfocadas para cada segmento da poboación. Temos as escolas deportivas ou disciplinas para cativos, para menores de 16 anos, que teríamos actividades de fútbol praia, fútbol sala, tenis, patinaxe, baloncesto, temos un campus de atletismo e un campus de fútbol base, actividade de remo, volei praia, xadrez, artes marciais e tiro con arco. Todo ese abanico para menores de 16, despois para actividades de adultos, pois temos varios grupos de pilates, tanto no turno de mañán como no turno de tarde, temos camiñadas, estiramentos para adultos e tamén para, digamos, maiores, temos tamén a ximnasia e mantemento, tanto para adultos como para maiores. E tamén haberá un apartado para o baile protagonizado pola salsa e os ritmos latinos. A xente interesada pode obter máis información na Oficina de Deportes ou na web municipal, e para inscribirse é preciso seguir estes pasos. Hai que cubrir un formulario que estará disponible nas oficinas de deportes e entregarase o xoves día 12 de xuño a partir das 9 da mañán ou ben no rexistro do Concello de forma presencial ou pola sede electrónica. Lembro que comezará a apertura de prescripcións o xoves 12 de xuño ás 9 da mañán. Farase a prescripción e despois se chamará os admitidos e crearase unha lista de espera para os que quedan en reserva. Logo, hai outro apartado no que as competicións e os eventos deportivos tomarán o protagonismo. Comenzarían este fin de semana co torneo de tenis de mesa e prolónganse pois ata mediados de setembro coas festas do Nazareno, e teríamos enumerando pois o torneo de fútbol femenino do Puebla, a segunda bandeira de veteranas Concello da Pobra, a carreira solidaria Móvete pola Diabetes, a bandeira de traíñas Concello da Pobra do Caramiñal, a Liga CT de Traíñas, o circuito Barbanza de tenis, o trofeo de fútbol Conde de Fenosa, o torneo de volei praia, o torneo de xadrez na rúa, a carreira popular do Concello da Pobra, o Campeonato Galego de Remo de Mar e finalizamos coa milla urbana nocturna. A Pobra vivirá un verán cargado de actividades deportivas pensadas para a práctica por parte da veciñanza, e tamén será o escenario onde se desenvolvan diferentes competicións.